Ola a todos, hoxe dende Lares queremos presentarvos unha nova propiedade que vai estar disponible á venda. Trátase dunha vivenda, non é unha vivenda de obra nova, senón unha vivenda de construción antiga, de pedra, a que se lle foron facendo sucesivas reformas. Primeiramente, comentarvos onde estamos. Estamos en Ío, concretamente na carretera que vai de Viso a Vilanova, no barrio de Pinténs. Trátase dunha propiedade moi grande, composta de dúas partes: a construción, a casa, e a finca. Primeiramente vamos a comenzar pola casa. A casa é unha casa que está distribuída, compartimentada en tres plantas. Unha primeira planta que é a planta baixa. Esta primeira planta podes acceder desde a fachada principal da vivenda, dende a rúa, casi directamente, antecede unha zona de patio. Ten dúas partes, unha primeira parte, unha bodega, destinada a tal uso, onde hai pois todos os utensilios para a destilación dese líquido tan maravilloso que nos gusta a case todos, que é o viño, onde podemos ver diferentes enseres. E ten outra bodega ao seu lado, que é unha bodega que se utiliza ahora mesmo para apeos, para guardar apeos. A bodega principal, decir que debido á súa estructura na fachada, ao dintel que presenta, incluso se lle podría actuar para ampliar en caso de querer exercer un uso como un garaxe. Despois podemos acceder dende o exterior, salindo, subindo as escadeiras, hai unha zona de eirado, e desde esa zona de eirado podemos entrar nunha primeira estancia que antigamente era un anexo á vivenda e que hoxe está reconvertido nun uso de cenador, con unha zona de churrasco e asador. Tamén se accede desde a zona de entrada. Esa zona de entrada é o hall da vivenda que dá e distribúe as diferentes estancias, as diferentes partes. Na primeira planta é a planta que xa está terminada, reformada para a vivenda. A primeira estancia é a que accedemos, é o salón comedor, que xunto ca cociña dá a fachada principal. O salón comedor accédese desde ese hall de entrada. A cociña, igual que o salón, como decíamos, dá a fachada principal que incluso, calquera das dúas estancias, colle vistas cara a ría de Aldán. Decir, antes de continuar, que a vivenda está orientada cara a ría de Aldán, unha orientación nor-noroeste, co cual estas estancias principales, cociña e salón, incluído o dormitorio principal, collen vistas. Dende a cociña pasamos á zona de distribución. A zona de distribución tamén ten un acceso directo desde ese hall de entrada que distribuye a toda a vivenda. Na zona de distribución, na zona de noite, é onde se topan todas as estancias ou os dormitorios. Esta primeira planta conta con 4 estancias para dormitorios, o principal con baño propio, principal igual que cociña e salón cara a fachada principal da vivenda, conta con 3 dormitorios máis, ademais, estes 3 dormitorios dan cara a fachada traseira, cara a finca. Estes 3 dormitorios están acompañados con un segundo baño xeral de uso común para todos eles. Saindo cara a este hall de entrada e a través del podemos acceder á planta de baixo cuberta. Planta de baixo cuberta que actualmente se encontra a medio camiño de convertirse en vivenda. Está semi-reformada. Non está a obra, está con tabiquería. Subindo as escadas chegamos a esta zona central, na planta de baixo cuberta, que é unha zona central pensada como un espacio de lecer, unha sala, un estudio, e dende aquí podemos ver como van a estar distribuídas e o uso do resto de estancias deste baixo cuberta. A vivenda forma a peza principal de todo o conxunto da finca. A finca é unha finca que ten diferentes zonas, diferentes alturas, diferentes bancales, balcóns, socalcos, é dicir, son diferentes zonas onde se dan usos diferentes. Por exemplo, temos a primeira parte detrás da vivenda, onde hai un galpón, onde o seu uso era pois para todo o tema de animales, galiñas, o tradicional no noso rural.
No lateral da vivenda, onde está esta zona de patio, de eirado, hai un lavadoiro pegado, anexionado a un pozo artesán. E un poquinho máis cara ao lateral atopamos o hórreo que pertenece á finca. A finca ten máis alá de 2.800 metros cuadrados. A finca está pechada totalmente no seu perímetro e a finca, unha vez que partimos desde a vivenda, vamos a atopar diferentes zonas de uso en diferentes alturas. A primeira parte, como mencionábamos anteriormente, é unha zona destinada á viña. A viña que está traballada, que está cultivada, e na parte final da finca atopamos tamén outra unha leira grande que está prácticamente a nivel. A finca conta ademais de viñedos con árbores froitais, do cal estou desfrutando. Ben, así que todos aqueles que estades na procura dunha vivenda independente con finca privada para compra, nos podedes consultar sobre as características, precio e demais condicións en lares.gal, na oficina ou a través do teléfono 986 32 99 75. Esperamos as vosas consultas. Deica.